Sabías que os colutorios, os enxaugues bucais de toda a vida máis antigos poderían ser galegos, máis en concreto de Ourense, e que a súa historia documentada supera os 2000 anos cun fío que vai dende Roma ata hoxe? Ola amigos, benvidos a Dentolk Stories. Imagina unha mañá fría no casco vello de Ourense. Achegaste as burgas e o vapor empaña os cristais. A pedra está húmeda e témpera. Moito antes dos anuncios e dos frascos de cores con enxaugues bucais, aquí viñan a calmar a gorxa e a boca cun auga que brota do chan. Os romanos chamaron a este lugar Aquis Auriensis e arredor do manantial construíron estancias de baño e unha piscina con carácter ritual. Nas excavacións apareceron aras, pequenos altares de granito con molduras sobrias e inscricións xa gastadas. Non eran decoración, eran votos de agradecemento de quen dicía ter mellorado. Con ese uso continuado, o entorno consolidouse e a cidade medrou, arredor da auga quente. Saltemos ao século XIX. Ourense vive o seu auxe balneario. Entras en consulta coa gorxa áspera e a boca sensible e o médico non che ofrece unha botella de cor con enxaugue. Prescríbete enxaugues e baños de boca con auga do manantial. Témpedas ou quentiñas, 2 ou 3 veces ao día, 30 ou 60 segundos cada tanda, durante 2 ou 3 semanas, e con revisión. Isto figura en manuais de hidroloxía médica en artigos clínicos da época. Por iso aquí podemos falar xa de colutorios naturais prescritos. Pero por que pode funcionar? A resposta ten dúas protagonistas, a química da auga e a temperatura. Primeiro, as burgas. O manantial é hipertermal, de máis de 60 grados, e bicarbonatada sódica, con fluoruro. Na práctica, o bicarbonato actúa como tampón, eleva lixeiramente o pH, reduce a irritación química da mucosa e se mantés o enxaugue facilita que o biofilme se desprenda mellor. A poucos kilómetros cambia o apelido e cambia o efecto. O Carballiño e Partovia son augas sulfuradas. Aquí a clave é o sulfuro de hidróxeno, co seu cheiro característico a ovo podre. O sulfuro de hidróxeno rompe pontes de sulfuro das mucinas e o moco denso vólvese máis fluido. En vías respiratorias, ese efecto mucolítico está ben descrito e por analoxía razonable os enxaugues benefician a orofarinxe. Ademais, o sulfuro de hidróxeno modula a inflamación en modelos celulares, sobre todo nas interleuquinas 10. Actívanse defensas antioxidantes e en tecidos orais frénanse citoquinas, un regulador central da resposta inflamatoria. Os médicos de balneario non falaban de citoquinas, escribían algo sinxelo: melloría. Con esta base, enténdese. A temperatura suma. Enxaugues témpedos ou quentes producen vasodilatación, aumentan o fluxo sanguíneo e modulan receptores implicados na dor. O resultado é un alivio e mellor entorno para a reparación de tecidos. Aquí entra outra peza que Ourense coñece ben, a pel. Ademais da boca e a gorxa, estas augas úsanse como coadxuvante en dermatite atópica e psoriasi dentro de programas de balneoterapia. Baños pautados que axudan a calmar a inflamación, mellorar o prurito e reforzar a barreira cutánea. Non substitúen o tratamento dermatolóxico, pero poden sumar cando se integran nun plan médico ben indicado. Vale, iso era daquela, pero que di hoxe en día a ciencia? Que a intuición ia ben encamiñada. En células humanas, a auga sulfurada pode elevar a interleuquina 10 e modular enzimas antioxidantes, menos agresión química e máis equilibrio. En vías respiratorias, as revisións sobre sulfuro de hidróxeno describen moco máis fluido, mellor transporte mucociliar e un sistema inmune menos reactivo. Con augas sulfuradas e tamén bicarbonatadas, obsérvanse sinais antiinflamatorias en modelos celulares. Ao microscopio, a mucosa mostra menos marcadores de irritación. En boca, os traballos de revisión explican como o sulfuro de hidróxeno poden modular estas citoquinas que acenden ou apagan a dor. Todo isto é mecanismo e base biolóxica. O que aínda falta, e convén dicilo, son ensaios controlados modernos que proben que os enxaugues termais funcionan como tratamento de patoloxías dentais concretas. Por tanto, historia sólida e mecanismos plausibles, si, receita de 2025, non. Para iso está o teu odontólogo. A auga que sae hoxe en día dos manantiais comezou como chuvia hai miles de anos. Infiltrouse polas fracturas do granito, descendeu a gran profundidade, quentouse co gradiente xeotérmico, disolveu minerais e regresou á superficie moi quente. Ese circuito profundo explica por que as termas de Ourense superan os 60 grados e a abundancia de manantiais na zona. Canta antigüedade trae cada pinga? A hidroxeoloxía estudia o con tritio e carbono 14 e medíronse miles de anos de antigüedade da auga, en torno aos 8000 nalgúns casos. Manantiais activos e uso dende época romana. Auga antiga que chega nova cada día e que en Ourense se utilizou terapéuticamente dende a época romana.
O que aquí comezou hai milleiros de anos como enxaugues de manancial acabou coa industrialización nunha botella. O primeiro gran éxito foi Listerine, no 1879 como antiséptico cirúrxico, recomendado a dentistas cara a 1895 e en 1914 primeiro colutorio de venda libre nos Estados Unidos. A súa sinatura era eucaliptol, mentol, mentasilizato e timol en base alcohólica. Pouco despois, en Europa, a marca Odol, en 1892, converteuse en pioneiro de consumo. Nos anos 20, Listerine popularizou o termo halitose e converteu o alento nun problema social que o seu produto resolvía. As ventas disparáronse. Pero funcionan os enxaugues actuais? Como complemento, sí, os aceites esenciais e o aceite de coco como axuvante a tratamentos de enxivas reducen a placa e a xenxivite de forma modesta pero consistente se se acompaña o cepillado e o fío dental. A clorhexidina incorporada á odontoloxía nos anos 60 é moi eficaz para o control a curto plazo, aínda que pode manchar os dentes e alterar o gusto. Úsase con indicación profesional. E xa que vimos de Roma, unha curiosidade que non convén repetir na casa. O poeta Cátulo burlábase dun tal Ignacio por lucir dentes branquísimos, insinuando que os enxaugaba con ouriños, e que naquela época pensábase que polo amoníaco que contén os ouriños, este podía branquear como os quitamanchas nunha camisa. Na práctica non branquea o esmalte, só podería axudar a retirar manchas superficiais. Este é o poema 39, onde xa se fala do costume celtíbero de enxaugarse con ouriños e se menciona a xenxivite. Ignacio, porque ten os dentes brancos, sorrí por todas partes. Pero este celtíbero, en terra celtíbera, cada quen acostuma pola mañá a frotarse dente e enxiva enroxecida co mesmo que ouriñou. De modo que canto máis pulcro é o teu dente, tanto máis pregona que bebiches ouriños. Así que se o pensas non cambiamos tanto. Antes era auga que subía do granito, hoxe é unha mestura afinada de activos. Antes un médico che pautaba enxaugues, hoxe o teu odontólogo pode indicarte que colutorio, canto tempo e para que. Cambiou o frasco, mudou a linguaxe, pero o xesto é o mesmo. Mover o líquido, deixar que a química e a temperatura fagan o seu traballo e devolveren á boca un pouco de calma. En algún lugar de Ourense, o vapor das Burgas segue lembrándonos que o primeiro colutorio non se inventou, brotou.